A Feira Vitivinícola Castes regresou este ano tras unha edición sen poder realizarse por culpa da pandemia. Denominado Castes a Orixe, o festival regresou este ano ao local onde comezou, o restaurante Derby. O motivo deste cambio foi poder realizar a feira garantindo a seguridade sanitaria. Sinxelo, pequeniño, bonito, o mellor, pensando en que hai máis contacto o mellor do colaborador máis ca xente que ven á feira, un perfil moi alto de xente interesada pola cultura do viño, profesionais, sumilleres, xente de a pé que lle gusta moitísimo o viño, e a verdade, as impresións xerais son estupendas, é un formato bonito tamén de facer. A pesar de ser nun formato reducido, o festival non deixou de innovar. Este ano realizáronse as catas verticais. Transformase o Derby, de mañán é unha feira, e de noite pois volve a ser un restaurante. Nas verticais o que se fai con bodegas históricas é facer unha vertical, o que é unha cata de toda a súa historia. Aí vese o potencial de Garda ou o potencial que temos en Galicia. Todas as catas completaron a capacidade de ocupación máxima, 40 persoas. Os asistentes puideron gozar de 26 viños de Galicia, Portugal e o Bierzo. Está coñecendo os elaboradores de verdad, a xente que realmente que fai un traballo, e moitos que quedan por vir, me refiero, na súa zona, xente que traballa o seu viñedo e que fai o seu viño viñerón, ao fin e ao cabo. Está encontrando o original de Rías Baixas, o original de Ribeira Sacra, o original de Monterrey, de Valdeorras, de Ribeiro. Está encontrando as bodegas originais, as que realmente a veces non se coñecen como se debera, predican máis fora que na súa terra. Para as pequenas adegas, o Castes é unha gran oportunidade para chegar a máis clientes. Home, para nós é algo moi importante, moi importante que se fagan eventos destos, donde sobre todo as adegas pequenas que temos máis complicado pois dar a coñecer os nosos viños, pois poder que a xente os probe e que os coñezca e os disfrute, que para iso os facemos. Dende o Castes agradeceron a gran acollida do evento e a colaboración das adegas. Agardan que a situación mellore para poder celebrar a feira o vindeiro ano nun formato máis amplo e na Praza de Abastos.